Seguimos a nosa viaxe e chegamos a Laxe. O municipio máis pequeno en extensión dos que visitamos, pero un dos povos máis bonitos de toda a nosa costa. A praia de Laxe, con bandeira azul, é quizáis o máis representativo do pobo. Caracterízase polas súas particulares dunas que percorren 2 kilómetros. Estas dunas non son naturais. Formáronse a raíz da construción do dique de abrigo local, que modificou as correntes mariñas. O porto, que antigamente se dedicou á pesca da balea, acolle a confraría de pescadores, as típicas embarcacións, as nasas e as redes que caracterizan esta vila mariñeira. En Laxe destacan os peixes de rocha e o polvo, pero tamén os percebes da ría de Cormelaxe e outros mariscos como nécoras e centolas. Tamén hai que destacar que a confraría leva adiante un proxecto de turismo mariñeiro, o Proxecto Mar de Laxe, no que se realizan visitas guiadas polo porto, talleres infantís para coñecer as artes de pesca artesanais. Quedamos con Antonio, integrante da confraría de pescadores e parte moi activa e impulsora do Proxecto Mar de Laxe. Bueno, o proxecto Mar de Laxe nace no ano 2005 como unha necesidade imperiosa dos mariñeiros por ter unha alternativa máis ao que son as súas labores de pesca e, por outro lado, por dar a coñecer un pouco a sociedade o que é a vida do mariñeiro. Desde que comeza o seu traballo, durante o tempo que o fai, despois de rematalo, e ademais as súas tradicións, as súas costumes e a súa forma de vivir. As artes que se utilizan en Laxe son artes de enmalle, na maior parte, artes de nasa, algún anzuelo e algún tipo de cerco en menor medida, aínda que nunha parte da historia da pesca de Laxe foi un arte moi utilizado. A día de hoxe as artes que máis se utilizan son as artes de enmalle, como decía anteriormente, a veta, os miños, a volanta, os rascos, os tramallos. En canto a nasa do polvo, a nasa da nécora, a nasa do camarón. E en canto ao cerco, temos embarcacións que están traballando o cerco tradicional de toda a vida e algunha embarcación que está traballando o racu, que é un cerco máis xa de longa tradición e con unhas características de pesca distintas. A lonxa de Laxe se caracteriza por ter unha gran variedade de especies, un amplio abanico de especies, non grandes cantidades, pero sí moitísima variedade, o que fai que sexa unha lonxa moi atraente porque o comprador que se acerca a comprar a lonxa de Laxe ten ocasión de mercar un amplio abanico de especies das que se comercializan na nosa lonxa. As principales especies que se comercializan, se cadra, digamos, por orden de kilos, pois son a merluza, o lenguado, o sollo, o san martiño, o rodaballo, etcétera, etcétera.